8 nietos y de ellos 8 hijos. Muchas gracias. Arjibai hoxe está dando mostras de para nós é un día, para min particularmente, é un día de absoluta delicia, un día tipo de traballo que tengo o Partido Popular de Porriño que permite que neste momento digamos, para saludar a todos os que estades aquí de maneira especial, darvos as gracias, pero como non os alcaldes, a alcaldesa de Mos, alcalde de Tú, todos o resultado e así nos lo dixeron precisamente os veciños de Porriño nas últimas eleccións municipales. Sabían que... Bueno, moi boas tardes, moi boas noites. E eles non están para ganar, están para que nos non ganemos. Que o máis triste que lle pode pasar un partido que se presenta a seleccións. Pero ara eles, nos estamos para ganar, e para ganar hai que traballar hasta o final, e non dar nada, por suposto, en absoluto. Que a vida e a política están cheas de sorpresas. E que non poidan decir o día 20, cando se pechen as urnas, ao final non foi para tanto. Pois ao final ainda podemos pactar con calquera, nos vale calquera. Ao final estes do PP non lles foi tan ben, non van poder facer as cousas como as ten que facer un partido responsable. Non nos podemos permitir iso. E iso só depende do voto de cada un e do que se traballe na campaña. Nesta campaña haberá que traballar como sabemos traballar, como traballamos sempre e como nunca. Como traballan os alcaldes e alcaldesas nunhas eleccións municipais. Como traballades todos vós para salir a ganar, pero sin confiarse en absoluto. Non merecen outra cousa, de verdade. Non merecen outro resultado que un gran resultado do Partido Popular. A Felipe González, a Alfonso Guerra, ao final a campaña se está convertindo un pouco na serie dos Alcántara, esa que le traballa Manuel Arias, que empezou no ano 50 e vai polo ano 79. E máis ou menos é onde están eles. Xa van polo ano 79, como vai a serie. Eu creo que calquera estes días que poña a tele un telediario dos de verdade e vese un mitin da campaña do PSOE, verá a Felipe González e a Alfonso Guerra facendo mítines de ahora, do ano 2011. E despois, se chega a casa noite e pon a serie dos Alcántara, o que lle guste, que está no ano 79, como Imanol Arias este vendo un mitin, salirán Felipe González e Alfonso Guerra tamén. Esa é a campaña. Esa é a campaña. E esa é a España e a política nas quere meter. Mirad.